Gustoume cando fixemos o de falar de Rosalía de Castro do seu poema. Pesou bastante o feito de que, fose unha escoliña, un proxecto que defendía valores feministas, valores relacionados coa ecoloxía, co cuidado do medio, na que, se defendesen tamén os nosos intereses como pobo galego que somos. Cando facía cousas de arxila, pois poñíamos unha bola de arxila encima, facíamos a forma. Unha opción onde as nosas crianzas poderían educarse dunha maneira respeitosa, pero sobre todo na súa lingua. Gustounos o sistema, polo cal elas estaban mesturadas tamén por idades, na etapa de infantil, aprendendo unhas das outras, as máis pequeniñas aprenden das maiores, as maiores aprenden tamén a cuidar, a compartir, a respetar tamén os ritmos das outras compañeiras. Que sacou a lugar en unha árbore. E te lanzaslle un tronco que xa caeu. Polo tema do idioma, por garantir que puidera falalo e vivir e normalizalo, senón tamén que fose nun ambiente cómodo e normal.